A Consellería do Medio Rural vén de publicar no Diario Oficial de Galicia a resolución da Dirección Xeral de Gandaría, Agricultura e Industrias Agroalimentarias pola que se amplían as zonas demarcadas pola praga de corentena da flavescencia dourada da vide. Esta decisión ten como finalidade manter e reforzar as medidas urxentes destinadas á erradicación e control desta enfermidade que afecta as vides na nosa comunidade e que supón unha seria ameaza para o sector vitivinícola. En total, as novas zonas tampón afectan a 15 concellos, todos en Ourense. A ampliación destas zonas prodúcese como resposta á nova delimitación establecida en Portugal en aplicación da normativa europea de sanidade vexetal. Trátase dunha acción preventiva que busca frear a expansión dunha praga que afecta ao sector vitivinícola galego, especialmente nas provincias de Ourense e Pontevedra. Esta demarcación afecta tanto a parroquias completas como a zonas parcialmente delimitadas dentro dos municipios de Bande, Cartelle, Castrelo de Miño, Gomesende, Melón, Ramírez, Ribadavia, Entrimo, Lobeira, Lobios, Monterrei, Oimbra, Quintela de Leirado, Berea e Verín. Trátase, na súa maioría, de zonas rurais cunha importante actividade vitivinícola e cun risco potencial de propagación da enfermidade. Actualmente, tendo en conta estas localidades, hai 30 concellos afectados en toda Galicia, dos cales 10 están en Pontevedra.